Bo día. Samuel Diz é un home inquedo que me parece que desde novo empezou a viaxar e sair fora do seu lugar natal, que é Tui, un lugar fronteirizo que entonces probablemente descubriu xa desde novo que as fronteiras existen, pero que están que se poden e que se deben de cruzar para aprender e transmitir o que temos ao outro lado. Digo que viaxou porque xa foi estudar a Sevilla, onde se graduou no Conservatorio Superior de Música, e a partir de aí seguiu con mestres de conocido prestixio, formándose como guitarrista. Entonces, bueno, un músico de formación e músico tamén de profesión, porque intérprete probablemente algúns de vos, que era o que me parecía a min, confeso que apenas conocía, agora un poquinho máis, digo que probablemente conocedes un dos seus discos no que interpreta ca guitarra de García Lorca. Ademais de intérprete e investigador, porque moitos das pezas que interpreta, dos traballos que fai, requiren un traballo previo de investigación para esas partituras que quedaron en moitos casos esquecidas, igual que os seus autores e autoras, son recollidos por ele, estudiados, ou con tanto contexto deses artistas como as propias partituras, que a veces creo que non están no mellor estado. Entón, nese sentido, é investigador e tamén é investigador especializado na xeración do 27, concretamente nos exiliados españois a partir da Guerra Civil, durante a Guerra Civil e na posguerra. Estamos moi orgullosos, moi contentos de que este aquí, neste espazo, porque el selecciona moito tamén os espazos nos que actúa, tanto como investigador como intérprete, e ten estado na residencia de estudiantes, en casas museo, en museos, e demais. Entón, que este aquí, pois é unha honra. Non vou dicir nada máis, porque todo o tempo é para ele. Aparte, solamente unha cousa máis, que a pesar de eso, de viaxar, de estar fora, traballar moito en México, non esqueceu, que unha das cousas que se trata de poñer de relevo nesta xornada, non esqueceu Galicia. Tamén é un recuperador e investigador na música tradicional galega e organiza un festival bienal en Tui, bueno, que agora debe pegar aí un salto, non? Tamén de música. Agora vai nos falar el de Val Igai, que é outro viaxeiro e a vez tamén conservador e investigador da música galega. Moitas grazas. Pois, bo día a todas e a todos. É un placer regresar a este espazo da nosa cultura, onde no marco do proxecto audiovisual Músicas Inéditas en Casas Literarias gravamos a obra para a guitarra do compositor ourensán Ramón Gutiérrez Parada, que fora compañeiro de risco na Escola Normal de Ourense e cuxa fotografía dese claustro podemos ver aquí, justamente na entrada da casa. Mas botando a vista atrás, o meu primeiro contacto persoal con esta fundación fora no ano 2014, convidado nese intre por Luis Martínez Risco para ofrecer un concerto en torno a Val Igai e a súa obra para guitarra pastoral, que rescatara e gravara no meu primeiro traballo discográfico, guitarra clásica galega. E despois destes 10 anos investigando a figura de Val, percátome do pouco estudada que está a súa estancia na Universidade de Cambridge entre o ano 1935 e 1938, unha etapa bisagra da súa vida entre o Madrid da residencia de estudiantes e as longas décadas de exilio en México. E Val lembra así, en Nuestros trabajos y nuestros días, unhas memorias transcritas por Antonio Buxano no 1990. E cito: "Chegoume o convite de Cambridge para que fose de lector de español á súa universidade. Hai que darse conta do que supuxo para min esta invitación, xa que para poder ser lector tiña que estar en posesión dun título universitario. E eu non o tiña. Atopeime, de modo inesperado, con esta proposta de Trent,
que ademais sería o meu xefe no Departamento de Español. Deste xeito, hoxe quero dar as grazas ao Consello da Cultura Galega e ao Concello de Allariz, xunto á Fundación Risco e o seu equipo, que fan desta casa un fogar, por terme convidado a falar de musicoloxía sen ter propiamente un título de musicoloxía. O obxectivo deste relatorio é analizar a influencia do hispanista John B. Trent na trayectoria artística e científica de Baligai, tomando como punto de partida as publicacións monográficas de Bouchan, as actas das xornadas organizadas pola Xunta no ano 2003 en Lugo ou a magna edición da Residencia de Estudiantes dedicada a Baligai e coordinada por Carlos Villanova no ano 2005. E a todo iso sumo os documentos consultados en diversos arquivos, como da Residencia de Estudiantes ou o do Fondo Histórico de la Casa de España del Colegio de México. E desta forma, o presente obxecto de estudo de hoxe é a análise comparada da trayectoria de Trent e Val e, ao mesmo tempo, a recepción da obra de ambos na actualidade. En maior ou menor medida, todas as persoas aquí presentes podemos situar a Baligai, pero quen foi o hispanista John B. Trent? Nado en 1887, Trent estudou Ciencias Naturais na Universidade de Cambridge, aínda que a música era a súa verdadeira paixón. Tocaba violín e cantaba antigos madrigais ingleses. Tras o fin da Primeira Guerra Mundial, chegou por primeira vez a España co obxectivo de realizar unha serie de investigacións financiadas por editoras e xornais que deron como resultado o seu libro A Picture of Modern Spain, Men and Music, publicado en Londres no ano 1921. E, en paralelo, a súa colaboración coa revista Music and Letters, con artigos dedicados a manifestacións do patrimonio inmaterial como Misterio de Elche ou a danza dos seises na Catedral de Sevilla. Nestas primeiras viaxes, Trent sementaría dúas relacións fundamentais. Por unha banda, o compositor Manuel de Falla, do que escribiría o libro Manuel de Falla and the Spanish Music, e por outra banda con Alberto Jiménez Frau, director da Residencia de Estudiantes, convertíndose esta casa insigne da Institución Libre de Enseñanza no epicentro das estancias de Trent en España. Estas estancias se afianzaron coa implicación de Trent na revista Residencia, ou na coordinación de actividades do Comité Hispano-Inglés, sendo o obxectivo de ambas accións a divulgación da cultura británica en España. En 1922, fai agora 100 anos, Trent realizou a súa cuarta viaxe co obxectivo de presenciar o certame de cante jondo organizado por Lorca e por Manuel de Falla en Granada, certame que este ano foi tan divulgado e estudiado. Ese mesmo ano, nesa mesma viaxe, en outubro, Trent chegou por primeira vez a Galicia, tal e como recolle a prensa da época. E cito: despois dunha estancia de varios días nesta cidade, saiu de Santiago o coñecido crítico inglés e historiador da música Mr. John B. Trent. Vai moi agradecido das facilidades prestadas polo cabido para visitar o arquivo musical desta basílica, e especialmente do intelixente coengo don Santiago Tafal e do mestre de capela señor Soler. En excursión, saiu Trent acompañado do enxeñeiro señor Valera Radio para Noia, a Pobra, e percorrendo a pé as costas da ría de Arousa, escoitando nos campos e solpores os cantares dos nosos campesiños. Visitou Padrón e a casa na que viviu Rosalía de Castro, dirixíndose a Pontevedra para entrevistarse cos señores Pintos, Feijó e don Castro San Pedro, que teñen recollido os cantos populares galegos máis famosos. Mr. Trent recompilará toda a súa laboura nun libro que se publicará baixo os auspicios da Sociedade Española dos Estados Unidos. Este futuro libro, que está mencionado nesta nota publicada en El Compostelano, sería The Music of Spanish History, unha publicación dedicada ao ano 1600 e que fora publicada pola Hispanic Society en Oxford en 1926. Na preparación deste relatorio tiven a oportunidade de acceder ao arquivo do King's College Cambridge, no que se conserva o legado do musicólogo Edward Dent, mentor do hispanista británico. Entre os documentos conservados atopei unha carta enviada por Trent dende o Café Español de Lugo o 11 de outubro de 1922, na que dá conta de reveladores detalles dos seus días en Galicia, especialmente da estancia en Tui e Valença do Miño, o que persoalmente, como tudense, foi un lindo e emotivo achado nesta investigación. Estas experiencias persoais vividas durante as pescudas, como a que eu mesmo acabo de compartir, foron un dos porqués a comunidade académica musicolóxica criticou ou menospreciou a laboura científica de Trent,
ao que se uniu o tono de divulgación xornalística das súas publicacións. Agora ben, a lectura contemporánea dos seus descubrimentos, estudos e difusión no campo da música antiga son dun valor incalculable, tal que como defende a doutora británica Tess Nicton. Esta imaxe desa primeira páxina desa carta, poden imaginar ese subidón cando os recibes por primeira vez, ¿no? Pues un documento así, e empezas a ler e empezas a descubrir cousas fermosas. Máis tarde, en xaneiro de 1924, Tren publicou o artigo The Music of Spanish Galicia na revista Music and Letters, unha valiosa contribución histórica, especialmente, hai que por atención, non podo decirlo 100% seguro, pero quizáis foi unha das primeiras divulgacións da historia da música Galicia en inglés. E digamos que Tren, neste estudio, parte da hipotética orixe da música galega na época de Prisciliano aos principais manuscritos e códices medievais, no que inclúe as 7 cancións de amor de Martín Codas, e hai que apuntar que tan só foran descubertas no ano 1914. En canto a música de transmisión oral, recolle diferentes ritmos e melodías xunto ás festividades dos bailes de espadas do Corpus en Redondela ou a mención dun baile de nenos e nenas nunha parroquia próxima a Vigo no Día da Asunción, creando unha similitude cos Seixes de Sevilla. Pola limitación de tempo, convídolles a saborear de forma individual esta publicación e deixo para unha futura ocasión a análise en profundidade do artigo e a estancia de Tren en Galicia. Mais gustaríame analizar brevemente a traducción ao castelán deste artigo realizada por Xoán Vicente Vaqueira e publicada en abril de 1925 na revista Alfar. Nesta traducción, Vicente Vaqueira suprimiu as experiencias vividas polo hispanista co enxeñeiro Teodoro Varela Radio ou co Coengo Tafal, así como a coda do artigo original en inglés, que comeza, cito e traduzo: había un festival na catedral o día que saín de Santiago. Reuniran unha orquestra do século XVIII e cantaban a misa con trompetas, violíns, frautas e boas, como se os 24 vellos do Pórtico da Gloria tiveranse reunido aos anxos barrocos no interior. Na produción nunha peza que foi un exemplo supremo de claridade, encanto e boa modulación. A cita sigue, continúa narrando toda esta celebración na Catedral de Santiago. E igualmente, na traducción publicada en Alfar, tamén serían obviados os comentarios realizados dende a posición laica e agnóstica de Tren, como a posta en dúbida das reliquias custodiadas na sede de Compostela ou a Inventio de Santiago. Estes matices, xunto a súa postura a favor da Segunda República, significarían a amputación dos traballos e pescudas de Tren na historiografía durante as décadas de ditadura, coa inexistencia de traducións ou emprego e propaganda interesada das súas publicacións. Sirva como exemplos a introdución de Xosé Filgueira Valverde á reedición do Cancioneiro Musical de Galicia de Castro San Pedro realizada polo Museo de Pontevedra no ano 1942, na que Filgueira Valverde recorre a cita de Tren para mencionar a herexe hipótese da orixe da música galega na época de Prisciliano, obviando todas as súas inxentes aportacións posteriores. Ou, máis tarde, no ano 1948, na columna Los puntos sobre las íes de Manuel Cardenal Iracheta en El Pueblo Gallego, na que denuncia que, cito, o señor Trent é un distinguido hispanista, é un home de partido, a él encantalle a España republicana, hoxe no exilio, e sempre que ten ocasión tráenos unha punzada aos que eliximos a outra España. O papel das revistas foi fundamental na comunidade intelectual e artística da década de 1920. E no ámbito galego sobra mencionar a importancia do triángulo formado por Alfar, Nós e Ronsel, publicacións nas que a música tivo cabida. Xunto a Vicente Vaqueira, Alfar contou coas firmas de César Muñoz Arconada ou de Adolfo Salazar, e Nós aportou a visión galeguista cos textos de Jaime Quintanilla, Xaquín Lourenzo Fernández e Xesús Valigai. Os escritos de Val caracterizáronse pola tensión entre a modernidade e a tradición, nun espírito de renovación artística que impregnou o seu ensaio estético hacia el ballet gallego, publicado por Ronsel no ano 1924 e amplamente estudado por Manuel Vieites. Este espírito a prol das vanguardas europeas, cun discurso sólido pese a súa idade tan só 19 anos,
e que viña a despertar erupcións e malestar en certos tecidos, emulsionou novamente co artigo O momento actual da música galega, publicado en maio de 1926 na revista Nós, no que Val bota en falla referentes da creación musical en Galicia á altura de outras disciplinas artísticas, xa que as cancións de Chané, Montes ou Veiga, e cito a Val, non poden resistir unha análise como a música culta. Val propón o desenvolvemento do xénero da canción, tomando como modelo o tratamento das melodías populares de Manuel de Falla ou do francés Maurice Ravel, coidando que, e cito, o músico que na nosa terra queira facer unha labora semellante ten que estudar fondamentos o folclore galego para abranguer o empeitizo da música nativa, cousa quizáis menos doada do que moitos coidaron. En este texto, Val tamén engade: a moitos pareceralles moi lóxico que a música consistente en galalás ou muiñeiras forme un nacionalismo. Pode ser, mas non vai a creerse que o nacionalismo necesariamente a formarse da pre as muiñeiras e os alalás. Aunque moitos teñano por paradóxico, direi que pode haber un nacionalismo fora e alonxado do folclore. Exemplos, o francés ou o alemán. Niles está vivo o espírito racial, aunque non aproveitan melodías nativas. O nacionalismo tende a nacer cando haxa feita unha abondosa laboura, cando haxa músicos consideráveis. E el é o que consagra a música de moitos anos de unha nazón. Nesta renovación estética paralela a unha identidade nacionalista, cuestión amplamente tratada por Rosa María Fernández García no seu libro Baligay e o pensamento antes de 1933, enmárcase a súa canción Epifanía en colbes verbas de Amado Carballo. Esta partitura foi a súa primeira obra publicada e, curiosamente, nesta casa na que estamos, nas páxinas da revista Nós, en xaneiro de 1932. No ano 1925, Val ingresou na residencia de estudiantes, institución que decidiu o resto da súa vida. Dende ela, Val accedeu ao Centro de Estudios Históricos e realizou en Galicia unha serie de recolleitas do cancionero galego entre 1928 e 1932 xunto ao asturiano Martínez Tornero. Un traballo que publicaría a Fundación Barrio de la Maza tan só no ano 1973. Aínda que previamente o Seminario de Estudos Galegos publicaron a escolma no magno volume Terra de Melide do ano 1933. Esta laboura de Val en Galicia é máis que coñecida, pero quizáis o capítulo menos divulgado foi a recolleita realizada na provincia de Cáceres no ano 1931, romances e cancións recollidos en 85 cuartillas que actualmente se conservan inéditas no CSIC. E regresando ao folclore musical da Terra de Melide de 1933, ese libro que arriba na libraría de Risco, aí está presente co seu grosor, o envío dun exemplar dese libro a Cambridge e o correspondente agradecemento de Tren protagonizaron o primeiro intercambio epistolar conservado do británico a Val, que manifestaba que o libro está, e cito a Tren, feito fermosísimamente, os exemplos son moi bons e claros e as palabras deliciosas. Xunto aos traballos de folclore musical e composición, Val coordinou os concertos da Residencia de Estudiantes a través da Sociedade de Cursos e Conferencias, un organismo paralelo ao Comité Hispano-Inglés. As principais figuras da música contemporánea estiveron na residencia: Stravinsky, Ravel, Poulenc, Milhaud, sendo sen dúbida un antes e despois para Val o concerto de presentación do Grupo de los Ocho, concerto protagonizado pola pianista Rosita García Scott, coa cal Val comezaría un noivado que levaría o casamento no ano 1933.
Podería falar amplamente de Rosita, pero hoxe non é o tema, pero encantadísimo cando queiran de saber máis sobre ela, a que admiro enormemente. En canto a Tren, descoñezo cal foi o seu primeiro contacto con Val, pero cabería como hipótese a presentación a través de Jiménez Frau na residencia de estudiantes ou outra hipótese máis aventureira e persoal que fose Madrid o 23 de marzo de 1923, cando sabemos que Tren e Val asistiron por separado á estrea en España do retablo do Maese Pedro de Manuel de Falla. A través do Comité Hispano-Inglés, en novembro de 1932, Tren logrou o que posiblemente sería un dos fitos máis emotivos: organizar un concerto na residencia de estudiantes de The New English Singers, agrupación formada por 6 cantores especializados que o propio Tren impulsara co obxectivo de interpretar a polifonía antiga. O concerto estivo conformado íntegramente por repertorio británico e incluiu, como excepción, un motete de Tomás Ruiz de Victoria. O éxito do concerto quedou recollido nas reseñas e críticas de Espinós, Bacarice, Salazar ou do compositor vigués Juan José Mantecón, integrante do grupo de Los Ocho, baixo o seu pseudónimo xornalístico de Juan del Brezo no xornal La Voz. Mantecón mencionaría na súa columna, e cito a Mantecón, os tonos suaves destas músicas, nos que a ledicia e a tristeza posúen un clímax mesurado e contido. E destacaría Mantecón a calidade dos intérpretes que viven en cordial e distinguida intimidade coa propia música. A par das reseñas xornalísticas, a revista Residencia recolleu en 1933 unha fotografía da agrupación ao carón de Fernando de los Ríos e o artigo Madrigales ingleses asinado por Tren. Como paréntese e aclaración, un madrigal é un xénero musical no que vanse intercalando estrofas e estribillos e que está en lingua vernácula, o que era un contraste moi grande con todo o legado do patrimonio musical religioso do canto gregoriano en latín. En novembro de 1934, a formación británica regresaría á residencia de estudiantes para ofrecer un concerto no recén inaugurado Auditorium. Nesta ocasión, Tren non acompañou ao grupo, posiblemente por compromisos académicos en Cambridge, onde era profesor dende 1933, polo que Natalia Cosío, esposa de Alberto Jiménez Frau, director da residencia, informalle por carta a Tren do gran e entusiasmadísimo éxito de público e prensa, ao que Natalia engade, unha cita para min reveladora, que 2 intérpretes do ensamble británico cantaron as cancións que está preparando Val. Dende as súas primeiras visitas aos arquivos das catedrais e bibliotecas de España, Tren percatouse rapidamente da falsedade da teoría sobre a inexistencia do xénero do madrigal en España. Unha posición que defendeu en 1925 ante a Musical Association nunha conferencia ilustrada por interpretacións desta mesma agrupación, The New English Singers, e que difundiu en España a través do segundo número da Residencia en 1926. En paralelo, son numerosos os libros e artigos de Tren dedicados á música antiga española. E como resumo, podería mencionar Luis Milán and the Vihuelistas, publicado por Clarendon Press en 1925, The Music of Spanish History, ata o ano 1600, que se mencionara anteriormente, publicado en Oxford pola Hispanic Society en 1926, o catálogo da Biblioteca de Medinaceli, publicado en Nova York e París, na Revista Hispánica en 1927, ou o artigo Salinas, a 16th Century Collector of Folk Songs, publicado en Oxford, como decía, en Music and Letters, no ano 1927. Neste contexto da investigación na música antiga, en paralelo ás vanguardas creativas europeas, sen dúbida, Val e Tren traballaban na investigación e transcripción do repertorio antigo durante as visitas do británico a Madrid, hipótese que queda confirmada pola carta de Tren enviada dende Cambridge o 2 de outubro de 1933. Fun elixido, di Trent, fun elixido catedrático de español nesta universidade, o que quere dicir que non me é posible ir a Madrid ata o mes de decembro, mas agardo pasar alí as Pascuas como o ano pasado. Pero é verdade que urxe comezar a edición duns cantos romances e villancicos de Encina. E visto que eu nestes 2 meses estarei metido ata pescozo en asuntos da cátedra, sería mellor que vostede quede coas súas transcripcións, que xa teño visto e están perfectamente, e que faga o que conveña coas miñas. Polo momento non conseguín localizar
a que transcripción se refire Tren nesta carta a Val, mais en 1934 Alberto Jiménez Frao comeza a deseñar un número especial da revista Residencia que estaría dedicado á música na época de Lope de Vega, co obxectivo de publicalo o ano seguinte na celebración do tricentenario do autor barroco. Jiménez Frao comunicaba nunha carta a Manuel de Falla que a transcripción está feita por Xesús Val, que ven traballando en ela con gran amor e respeto dende fai moitos meses. Esa publicación, este libriño que teño que coidar moito, con moito cariño, unha edición fermosísima, da que se realizaría unha tirada de 2100 exemplares, cunha escolma de partituras de Guerrero, Orlando de Lasso, Palomares, Romero, Company, etc., seguida dunha ampla edición crítica de Val, e xunto a un ramo a Lope de 5 poesías de Juan Ramón Jiménez. Os manuscritos transcritos procedían de diferentes bibliotecas e, curiosamente, un deles, Al son de los arroyuelos, fora mercado polo propio Tren nunha librería anticuario de Londres no ano 1927, o que volta a manifestar o compromiso do británico no traballo do lucense. Pola escritura destas transcripcións realizadas para posible interpretación por unha formación vocal ou por unha voz solista e acompañamento de piano, vese claramente que un dos obxectivos principais era a divulgación desta música. En 2003, nas xornadas dedicadas a Baligay en Lugo, López Calo, discípulo de Illiño Inglés e herdeiro do relato historiográfico construído durante as longas décadas da ditadura, centra a análise desta publicación na influencia de Anglés no traballo de Val. E hoxe, un dos obxectivos deste relatorio non é desmentir esta posible influencia exposta por López Caro, senón sumar con respeto e rigurosidade a influencia de Tren na paixón e metodoloxía de Val no ámbito da música antiga. E novamente tomando a Tren como modelo, Val fundou, este é o libro mencionado, e novamente tomando a Tren como modelo, Val fundou o conxunto vocal Cantores Clásicos Españoles. Lembramos de New English Singers, así que Val funda na Residencia de Estudiantes Cantores Clásicos Españoles no marco desta celebración do tricentenario dedicado a Lope de Vega, co obxectivo de interpretar o repertorio aquí publicado. A agrupación presentouse en concerto o 14 de maio de 1935 no Auditorium da Residencia e, segundo recolle o ABC, neste primeiro concerto, e cito, as tres cantoras vestiron traxes de meninas, copias sacado do cadro de Velázquez e os cantores de etiqueta. Os cinco, sentados en torno a unha mesa, interpretaron as cancións do programa previa disertación de Xesús Val, quen foi moi aplaudido. Despois deste concerto no Auditorium da Residencia de Estudiantes, os cantores clásicos participaron en diferentes eventos da conmemoración de Lope de Vega durante 1935. A actividade de formación tomou ritmo nos primeiros meses do ano seguinte con diversos concertos que incluíron un recital no Liceo Club Femenino presentado pola compositora e presidenta da sección de música María Rodrigo. No arquivo de Val na Residencia de Estudiantes consérvase o contrato de representación artística asignado pola Organización Internacional de Contratos David Moreno cos cantores clásicos españoles, no que Val consta como director e representante da mesma, e a data deste contrato 15 de xullo de 1936. Regresamos no tempo, xa que en paralelo á presentación do libro de Lope de Vega e os ensaios dos cantores clásicos, Val recibiu o 16 de abril este telegrama dende Londres. Le interesaría venir Cambridge octubre-junio como lector español, total 20 semanas de clases, 330 libras, luego conteste pronto y afirmativamente saludos Tren. Val confirmaría o convite de forma inmediata e o intercambio epistolar con Tren aumentou nas seguintes semanas. Cartas cheas de ilusións e soños, xunto a logística da viaxe, o laxamento e, claro, o programa académico, que consistiría principalmente en clases prácticas de pronunciación, seguindo a ruta dos cursos para estranxeiros do Centro de Estudios Históricos, xunto a unha serie de referencias de temas diversos onde a música rapidamente estivo presente. Algunha desas experiencias musicais en Cambridge quedou recollida por Val en La dulzura de vivir, un fermoso libriño publicado por Finisterre en México no ano 1964 e do cal compraría facer un futuro estudo e revisión grazas aos recentes descubrimentos de Xosé Rodríguez, que non lembrarás, pero enviaches unhas fotografías e dices, mira que hai aquí diferentes manuscritos dese libro.
Tras o golpe de Estado de 1936, o círculo institucionalista triangularíase dende Madrid con tren en Inglaterra e co rápido traslado do pintor e escritor José Moreno Villa a México DF. Dende a incertidume, Jiménez Frau tecería novos escenarios instalándose coa súa esposa Natalia Cosí en Cambridge a partir de novembro do 36, a carón de Val, Rosita e Tren. En Cambridge recibirían ao mexicano Daniel Cosío Villegas, co cal traballaron no deseño e fundación de la Casa de España, quen, cito unha carta de Fraud, anda no dos convidados a México. Deixamos aquí arranxado de Val, ao parecer ben, e pendente só da confirmación oficial en canto chegue a México. Esta confirmación oficial, revisando toda a documentación do Fondo Histórico de la Casa de España e el Colegio en México, chegaría en agosto de 1938. A estreita relación e amizade de Tren con matrimonio quedou de manifesto cando o británico visitou a Val en México no Nadal de 1938. Mais o capítulo real e verdadeiramente loable foi a viaxe de ida e volta que Tren realizaría para acompañar a Rosita García Scott no seu exilio dende Francia ao país americano na primavera do 39. A través da correspondencia inédita pode seguirse o intelixente deseño desta travesía para evitar os portos sensibles e, especialmente, recomendo un libro fermosísimo do que nunca se menciona o nome de Xesús ou Rosita, pero que os protagonistas son eles dese libro, que é este libro, México, A New Spain with Old Friends, no que Trent conta todas estas aventuras. Como peche, mencionaría os traballos e actividades de Val vencellados á música antiga nesta influencia de Tren directa durante a súa estancia en Cambridge e unha primeira etapa en México, nas que as referencias a Tren son continuas. No ano 36, Val participou no terceiro Congreso Internacional de Musicología celebrado en Barcelona, onde presentou o relatorio La canción amorosa de la corte de Castilla de fines del 16 e principios del 17, ao que seguiu o artigo Fuenllana and the Transcriptions of Spanish Lute Music, publicado na revista Acta Musicolóxica da Sociedade Internacional de Musicología. Este repertorio do século XVI protagonizaría a finais do ano 39 o seu primeiro libro publicado baixo a editoria de la Casa de España en México. Trátase dunha escolma de romances e villancicos españoles del siglo XVI dispuestos en edición moderna para canto e piano. Entre as distintas fontes documentais, Val manexaría o Tratado de Luis Milán, a quen Tren dedicara o monográfico publicado pola Hispanic Society en 1925. Esta publicación de la Casa de España presentouse en concerto 28 de marzo de 1940 no Salón de Conferencias, actual Sala Manuel M. Ponce do Palacio de Bellas Artes, coa participación da soprano Irma González e o propio Val o piano. E máis tarde, este é o convite de Alfonso Reyes, presidente da Casa, a ese concerto, e pouco despois Val fundaría unha nova agrupación musical en México para a interpretación do repertorio antigo. Cantores clásicos mexicanos. Moi original. O concerto de presentación tivo lugar o 11 de decembro de 1940 na sala de conferencias do Palacio de Bellas Artes e estivo dirixido polo propio Val. Neste rápido percorrido bibliográfico non podo esquecer o seu cancionero de Uppsala, que foi ao mesmo tempo unha publicación agredoce para Val, xa que despois de recibir os manuscritos no ano 39, despois de postergar a presentación da súa investigación e traballo, non se publicaría o libro ata o ano 1944, o que significaría unha das principais causas na rescisión do contrato de Val coa Casa de España e despois co Colegio de México. E a modo de coda final, nun minuto, agardo ter cumprido coas expectativas da organización desta xornada e ao mesmo tempo ter dado resposta ao obxecto de estudo proposto, mostrar a influencia que Tren impregnou na trayectoria musicolóxica de Val e de forma secundaria presentar un bosquexo da estancia de Tren en Galicia e a súa aportación para a cultura galega no ámbito da comunidade anglosaxona. A investigación dos legados artísticos e intelectuais das vanguardas europeas, especialmente no abrente do descubrimento da música antiga pola xeración do 27, convídanos cada día ao contacto cos nosos límites de formación e coñecemento, xa que presenta o reto de abarcar distintas épocas da historia da música, períodos que responden a metodoloxías estéticas completamente diferentes. A necesidade dunha profunda formación en paleografía únese a ampla constelación humana e intelectual dispersa polo exilio de 1939. E ao mesmo tempo, unha xeración na que as artes conviviron, o que implica a necesidade de acometer estudos interdisciplinarios cunha visión ampla e holística dentro duns modelos académicos e profesionais estratificados.
Os 3 anos da estancia de Xesús en Cambridge continúan sendo un período con lagoas, ao igual que a necesidade dun estudo transoceánico e interdisciplinario de Val en México, estando entre as contadas excepcións as aportacións da musicóloga Consuelo Carredano. E dende a miña responsabilidade individual é o meu desexo poder continuar investigando esta liña in situ en Inglaterra, ao igual que o teño feito en México. Con esta imaxe de Rosita e Xesús en Inglaterra, cos nenos e nenas da guerra de 1936 e que ao mesmo tempo nos podería conectar con escenas da propia actualidade, quero rematar agradecendo a todas aquelas persoas que iluminaron sendeiros ignotos, escuros e silenciados da nosa historia, abríndonos as portas dunha serie de camiños nos que temos que actuar con sensatez, dende a escoita e reflexión na revisión da narrativa historiográfica e sendo conscientes dos prexuicios sempre existentes na construcción do noso propio relato. Moitas gracias. Bueno, creo que todas as expectativas se viron cumpridas de sobra. Ademais, quedanos, por lo menos a min, hai unha cantidad de información e de ideas que deben repousar. Entonces, moi agradecidos, ademais, por comprimilo todo desta maneira. Disculpa No. a intromisión para avisar do tempo, pero bueno, así está establecido. Gracias. Entonces, vamos, fantástico. Se alguén xa lle deu tempo a repousar e a reflexionar algo sobre toda a información que nos transmitiu, pois é o momento de compartilo ou de preguntar dúbidas ou intercambiar informacións. Por que o cancioneiro tardou tanto en publicarse? Non sei a razón exacta 100%, hai diferentes hipótesis, diferentes teorías. O que sí é certo é que Val rompe a relación con Torner. Os ambos traballarán conxuntamente nesta investigación en Galicia ata o ano 1932. Por unha banda, podería ser que esta relación rompeuse pola transformación da metodoloxía da investigación de campo, xa que nese intre aparece o magnetofón, o que permitía facer grabacións, cambiaba completamente a metodoloxía. E outra hipótese desta ruptura da relación era o interese que Val estaba despertando pola música antiga e unha visión que tiña totalmente distinta deste estudio a música antiga do que tiña Torner. O que se publica en Terra de Melide no ano 33, digamos que é unha parte desa investigación. Creo que estaba dedicada a Terra do Deza, o segundo número que quería publicar o Seminario de Estudos Galegos, que non chegou a verse a luz, e sí que escriben a Val para traballar nesa liña. E xa despois a relación se empezase a tensar moitísimo entre Val e Torner. De feito, cando Val funda no ano 35 Cantores Españoles, é o mesmo intre no que Val recibe o convite para irse a Cambridge. Entón, Val a priori só está no primeiro concerto concerto de presentación do grupo en Madrid, e despois, digamos que dende o Centro de Estudios Históricos é Torner o que queda encargado da parte musical nas celebracións do centenario de Lope de Vega, coa interpretación dos cantores clásicos. En México, seguindo as publicacións, a tensión aumenta, incluso denúncianse ter copias de plaxiarse traballos un ou outro, e xa hai que pensar que cando despois esas cuartillas nas que quedou todo ese traballo non as levaron ao exilio, quedaron en España, e afortunadamente atopáronse a piques de queimarse nunha fogueira, atopáronse por un bedel en Barcelona, na sede do CSIC. Esos papéis levaronlle aos Anglés, e Anglés descubriu cal era o seu contido, e aí comezou ese proceso de publicación, ¿no? Digamos que era un traballo que remataba no 32, no 33 esta primeira publicación, e digamos que
imagino que foi un dos moitos proxectos que quedaron truncados por esa guerra e por esa ruptura xeracional. Pero quizás hai outras visións que alguén sabe e eu agradecísimo de poder aprender, porque estes foros tamén son unha oportunidade para iso. Seguindo así o fío remata, pode rematar que papel tivo Figueira Valverde na publicación. É importantísimo ese papel, porque foi o recolector, foi o, digamos, que coordinou esa Figueira Valverde, esa publicación patrocinada por la Fundación Barri de la Maza, ¿no? Digamos que sí, despois hai unha serie de epístolas tamén que se intercambian, que se conservan no Museo de Pontevedra. Digamos que tamén é un proxecto no 73, hai que contextualizar, eu non cheguei a esa época, pero contextualizar que Val e Rosita regresan definitivamente a España no ano 65, un tema que daría tamén para outra reflexión enorme, e xa con Val e Rosita aquí en España, pois digamos que tamén aumenta, existe un interese por certos sectores en Galicia da reintegración do traballo de Val no tecido artístico a nivel estatal e tamén dunha forma moi forte en Galicia. Non sei se era eso que te referías, Alejo, ou queres mencionar algo máis. É un respeto que estés aquí ou se presente, así que... No, moitas gracias. A ver, primeiro, parabéns, Samuel, porque é interesantísimo, sobre todo con un músico práctico, poña en valor esta parte musicolóxica que é paralela e suma. Eu podo contar unha pequena anécdota. Cando facíamos os programas, cando éramos novos, pois facíamos un programa musical relacionado con música, non tiñamos en conta ni siquiera que era música galega, nos eran o que tiñas na man, e non pensábamos en ir máis aló, non? Ou seja, interpretábamos a música, pues sabíamos que era galega, si aparecían as partituras, pero ese máis aló é o que agora está combinando moitos investigadores que tamén tocan un instrumento e non construyen solo digamos, o programa en función do que tocan, sino que unha vez que o tocan van máis alá que do que se está facendo. Si contestaste perfectamente, que Figueira Valverde precisamente pois foi o que intermediou para que se publicase, pois senón eso non había maneira de... ou se mellor non estaríamos falando dunha parte tan sustancial da nosa historia, dos 2 volúmenes que se editaron, non? Non, era eso. Hai só isto é unha preguntinha. Conseguiches o Cancionero de Sala tamén original? Editado, está aí? Non. O original? Non, si tamén compraches a un... Bueno, este en concreto é unha reedición que fixe o Colegio en México, pero é un facsímil. Este en concreto. Pero unha primeira edición, non? Eu non a teño, de Uppsala eu non teño a primeira edición. Non, tampouco eu. Os outros dous, sí, pero os romances que máis na... Pero si queres deixar as manchas despois en México, tópalo. Sí, pero claro. É dicir, non... Si hai tempo, fago outra pregunta. Sí. Mira, sabes de alguna digamos, actitude de compromiso co exilio da estancia de Balegai en México? Con que exilio? Co exilio, vamos a falar do exilio republicano si queres, ou si queres concreto máis, o exilio galeguista. Es un tema delicado, ¿no? Digamos que Val, especialmente a partir do ano 33, ele estivera moi involucrado co Seminario de Estudos Galegos, especialmente no ano 27, cando fai o servicio militar en Galicia, despois con toda a investigación do Cancionero, despois dese círculo Mondariz e Portela Valladares, en todas as escritos que realiza en o pueblo gallego, etc. No ano 33, eu creo que é un ano bisagra na súa vida. Pode ser que estas inquedanzas chegadas internacionalmente, como o caso de Tren, pode ser o matrimonio con Rosita. Hai que contextualizar que a súa relación con Rosita non foi ben vista dende Galicia. Rosita era unha muller
unha icona desas mulleres da Segunda República cunha independencia e cun desexo de desenvolvemento profesional persoal. Bueno, son unha muller que fumaba, etcétera, etcétera, non? Pois chega a un Lugo dos anos 20, dos anos 30, mellor dito, e pois esa recepción non foi a máis amable posible. Entón, eu creo que ante todo somos persoas, citando unha frase de Beatriz, que está aquí con nos e compañeira de todas estas viaxes e peregrinacións, que coñece todos estes lugares que acabo de mencionar e todos estes arquivos en primeira persoa, ela podería falar tamén de todo isto. E creo que ante todo somos persoa, esa relación con ese matrimonio que foi fermosísimo de longas décadas con Rosita, esas influencias internacionais, ese papel cada día máis decisivo no ambiente institucionalista, e despois ese carácter político liberal tamén, non? Entón iso fai que se vaya alonxando pouco a pouco. Nunca chegou a romper os vínculos con Galicia a nivel profesional, nin cunha ideoloxía galeguista ou nacionalista, pero digamos que non é militante, poderíamos decir, non? E sí que obviamente pois a relación co exilio é máxima, especialmente un dos capítulos que realmente son a nosa, Beatriz e mía, é o noso principal campo de investigación en México, e aínda un ámbito inédito, que é a Galería de Arte Diana, unha galería que estivo aberta, que fundou Rosita co seu irmán Blandino e as respectivas parellas de cada un deles, e unha galería que estivo aberta no Paseo da Reforma entrando en 1954 e 1965, da que se coñece, aparecen todos os libros, porque ali fixo a súa primeira exposición individual Remedios Varo, unha pintora catalana que desgraciadamente descoñécese ou moi pouco aquí coñécese, mentras que en México, se a calquera persona lle preguntas por unha pintora mexicana, di Frida Kahlo, e unha segunda podería decir María Izquierdo ou podería decir Remedios Varo. Pero máis alá diso, pois a nosa investigación, que o vaya vexa a luz algún momento, e incluso en formato de exposición bilateral, demostra o compromiso de Val e de Rosita co exilio español. Numerosos artistas, homes e mulleres, expuseron na Galería Diana, pero tamén incluso cos exilios europeos, moitísimos artistas xudeos expuseron en Diana. Ese compromiso sempre ese compromiso humano, digamos que sempre estaba presente. E como un 10 segundos simplemente en contestación, Alejo, moitísimas gracias polas túas verbas. Creo que de novo, para min, que o 27 é un referente e un modelo do que intento aprender, creo que este término que estabas mencionando, tomando palabras de Miguel Ángel Marín, o director musical da Fundación Juan March, esta musicoloxía aplicada, creo que justamente o que están facendo, o que fixeron nesta época, justamente esa musicoloxía aplicada, ¿no? Con todas estas investigacións realizadas en arquivos, rescatando manuscritos, e ao mesmo tempo co objetivo final artístico, é dicir, vamos a divulgar este entre o público, tanto con partituras, pero ao mesmo tempo tamén vamos a leválo a un concerto e vamos a recuperar de forma práctica este repertorio, ¿no? Así que creo que de novo 27 volve ser esa inspiración, e quizáis as novas xeracións que tivemos formacións máis musicolóxicas integradas de forma transversal na nosa formación práctica, pois a día de hoxe pois creo que é a nosa responsabilidade, pero igualmente é un campo que ti faz tamén fantásticamente e que tes ese compromiso de forma continua, ¿no? Así que creo que nese ecosistema habitamos dunha forma moi amable e moi consciente. Bueno, pues moitísimas gracias, moi fecunda esta